Noutro barrio, no de Coia, en Vigo, os veciños da Miñoca levan tempo lidando con varias vivendas ocupadas. Denuncian que se produciron liortas últimamente que os teñen realmente preocupados. Andrea, contanos, que está pasando? Sí, pois ben, ese punto conflitivo en cuestión atópase aquí na contorna da Praza da Miñoca, en Vigo, nestas vivendas que están en desuso e rodeadas de maleza e onde nas pasadas semanas ocurriron diversos feitos relacionados coa venda e o consumo de drogas. O máis recente foi este pasado xoves, hubo un incendio nunha desas vivendas, pero tamén na véspera de Nadal apareceu unha persoa falecida e as pelexas son constantes. Os veciños, a maioría deles non quixeron falarnos á cámara, pero confirmannos que a presenza policial é algo moi habitual aquí nestas vivendas e pidan medidas para asegurar a súa seguridade. Bueno, que hai droga, é o que hai. Entonces veñen por aí a comprar e claro, moitos non traen cartos, queren a cousa e a pelea. Entón a policía está a cada momento. Eu paso por aí ás veces coa perra e a mí nunca tuve problema.